que balance faz este 1-1 diante do equipo de Carballiño? Boas, pois creo que nos enfrentamos, eu penso que ao mellor equipo que pasou polo Anxo Carro ata o momento. Penso que foi un partido moi igualado, eles tiveron un pouquiño máis a posesión na primeira metade, pero sen facernos moito dano. Na segunda metade, pois penso que fomos capaces de xerar situacións de gol, penso que os sometimos bastante tempo, penso que non sufrimos nada, excepto na acción do gol, que sabíamos que facían esa xogada, pero teñena tan entrenada e fano tan a perfección que acabou sendo en gol. Grazas ao empuxe da afición, que nós estamos nunha boa dinámica, soupémonos repoñer e faltou un chisquiño para remontar o partido. Fala da afición, os xa 3.100 espectadores, a mellor entrada do que vai de temporada. Si, a verdade é que nós mesmos alucinamos, mesmo co fondo norte que antes pois víase algún oco baleiro e agora está todo a reventar, empuxa todo, absolutamente todo o estadio, é algo de admirar, que nos dá moitísimas forzas e que, bueno, penso que nos están a apoiar, empatemos, ganemos, perdamos, penso que ese vínculo que estamos xerando é moi bonito e ao gallalles poidamos dar moitas cousas para que sigan vindo estes e moitos máis. E precisamente lles dades que levades 8 xornadas sin perder, xa? Si, a verdade é que é moi complicado o que estamos a facer. Nós non nos conformamos con isto, creo que merecemos incluso algún punto máis nestas 8 semanas que levamos en perder, pero, bueno, temos que ver o lado positivo, o que ti dis, 8 semanas sen perder, e para o viernes temos outra oportunidade de poder levar os 3 puntos. A nivel individual, Dani, seguir sumando minutos, imagino que será bo para a túa confianza, non? Cada vez te atoparás millor. Si, eu sei que o míster confía moito en min, estou tendo oportunidades en todos os partidos menos en un, os compañeiros cada vez que entro vese que tamén confían moito en min na hora de dar o balón e de que, bueno, deixar que fagas o teu xogo e demostres no campo, e a verdade é que, bueno, estou moi contento e a ver se podemos seguir tendo moitas máis oportunidades. Desde dentro, como viche a xogada do penalti a Jaume? A ver, é un penalti que se che pitan en contra que vas dicir que non é, se che pitan a favor vas dicir que é, non? Eu penso que non hai balón de por medio, penso que Jaume ten un pouco a posición gañada e o defensa chócalle con moita forza por detrás, entonces para min é penalti. Pitaránse un de cada 10, pero o que se pita, eu penso que vaise queixar obviamente o rival, pero eu penso que é penalti.